O Outes despídese da Copa da Costa caendo dende os 11 metros ante o Muxía. Os outenses foron a gran sorpresa do torneo, chegando ás semifinais e deixando polo camiño a equipos como Esteirana. As grandes historias no fútbol non sempre rematan da mellor maneira posible. O Outes viviu unha relación idílica coa Copa da Costa ata a tarde de onte. O equipo, de Segunda Galicia, eliminou a outros de maior categoría como Esteirana, chegando ás semifinais para rematar caendo nos penaltis ante o Muxía. O encontro ateigou o Municipal do Conchido para apoiar os seus nun partido que para o clube foi un premio para os xogadores. Sempre é que estas eliminatorias da Copa da Costa son sempre moi socorridas por toda a comarca. Entonces, ao final, sempre, se a Muxía, a Esteirana que tuvemos en cuartos de final tamén, pois sabes, o campo ateigado. Sí, a ver, a verdade é que esta plantilla ten falta de ter un premio e esta Copa da Costa pois estalle reconecendo un pouquiño o traballo non desta temporada, sino de varias temporadas que leva prácticamente a mesma temporada con algún cambio de entrenador, de xogadores, pero prácticamente ca mesma plantilla, un reconocimiento que, por certo, moi merecido. En fronte tiveron outro rival de categoría superior, o Muxía. Os locais forzaron o encontro atra os penaltis, facendo sofrer a unha das grandes institucións da Costa da Morte. Bastante disputado, bastante entretenido, que pasa que, bueno, tuvemos un falliño aí nun córner, nos tuvemos unhas ocasións, non as aproveitábamos, e, bueno, pero ahora na segunda parte, a ver o que pasa. Que sí, a verdade que sí, é un momento que o fútbol da Costa que está collendo, pois, auge, diríamos, non? Sobre todo moi involucrados o fútbol base, nós temos categorías de fútbol base, os nenos están involucradísimos, é a verdade que é unha satisfacción ver os campos de xente como se están vendo. As semifinais da Copa da Costa enfrontaron a dous clubes cunha filosofía moi clara, dar espazo aos xogadores locais. Malia contar con algúns futbolistas de concellos da contorna, tanto Outes como Muxía están formados por veciños. Nós, a base do club é sempre de Outes. É certo, é moi de agradecer que de concellos veciños como Mazaricos, como Noia, como Muros, aportan algún que outro xogador e veñen aquí desinteresadamente a Outes a botarnos unha man. Por eso, o agradecemento a todos estes rapaces que si veñen, pero a base sempre tentamos que sea daqui de Outes. Realmente o 100% non serían, pero podese dicir que o 95% de Muxía. Sí. Se aposta pola sí, canteira? Nós apostamos moito pola canteira, de feito, xa digo, fixemos un par de fichaxes, pero de nada, un par de rapaces, o resto é todo de Muxía.